Os socialistas de Ribeira plantexaron ao Goberno o deseño dun plan en colaboración con todos os axentes implicados para a recuperación do tecido comercial cando remate o estado de alarma. Propoñen, entre outras medidas, a posta en marcha de accións de dinamización tanto no comercio como na hostalería, que incentiven a actividade nestes dous sectores. Teríamos como instrumentos a realizar uns bonotendas, donde podrías sacar uns bonos por determinada cuantía de compra para poder despois efectuar outra compra en outros establecimientos. Seríase pois sumando puntos ou sumando euros, se queres mellor dicilo. E tamén outro dos instrumentos para combatir esta crisis e darlle un pouco de pulo ao tema da hostelería sería o tema de facer unha sesión vermú os sábados e os domingos. Ante a crise económica que se aveciña, os socialistas propoñen outras medidas de maior calado, como o cambio de emprazamento do mercado ambulante que implicaría un importante aforro ao non ter que abogar as taxas a portos pola ocupación do dominio portuario. Evidentemente o Concello é un dos que máis está sufrindo neste momento, porque tamén é parte implicada, porque non está tendo ingresos. Unha das medidas que xa levamos xestionando ou incluso elaborando desde fai xa uns 2 ou 3 anos, pois sería o traslado do mercadillo para a zona que consideramos máis idónea, que sería a Rúa de Galicia, contando ca Praza de Compostela, contando ca Praza da Igrexa, contando tamén co Rueiro e contando ca Praza de España. Creo que aí, pois que entre toda esa superficie, pois sería suficiente para preparar o mercadillo de outra forma diferente, ademais axudando tamén o que sería o propio comercio local, porque potencialmente tería moitísimos máis clientes. Propoñen tamén a creación dunha oficina municipal para asesoramento e xestión dos distintos procedementos derivados desta crise, como a tramitación de ERTEs ou a solicitude de axudas. Entonces, habilitar unha oficina dentro do Concello para asesorar, incluso tamén en medidas que pode ser do IGAPE, que pode ser do ICO, para dinamizar tamén o seu negocio.